Fozan nos parques, causan estragos e pasean en mandas. O xabaril perdeu o medo e percorre as rúas da Coruña como un habitante máis. Os veciños están fartos e aseguran que é un risco para persoas, mascotas e vehículos. Xabarís urbanitas. Hoxe, no termómetro. 12 e 13 minutos, seguimos en directo no termómetro. Efectivamente, o xabaril estáse a converter nun problema cada vez máis crecente nas cidades. Perderon o medo, hai tempo, está claro, estáse convertendo xa como un veciño indesexado. Cultivos arrasados, accidentes nas estradas e perigo nas cidades. O xabaril non entende de fronteiras e segue sementando a preocupación en cada recuncho do noso país. En moitos lugares da nosa comunidade acabou con hortas e incluso valados, como aconteceu na Barca, en Sober. É imposible con esta bichería vivir aquí. E agora non temos ningunha lechuga. Non hai nada porque non o podemos plantar. En 2024 puxéronse cifras ao custo destes banquetes, máis de 4 millóns de euros en compensacións públicas e casi 3.000 hectáreas agrícolas devastadas. Pero a acción do xabaril non pon en xaque só o peto, tamén a mesma seguridade cidadá. É que o problema é que o día que me tope de fronte me vou a topar con que non vou a ter para onde fuxir. Entón, aí sí que vai haber unha desgracia. O xabaril é un animal salvaxe e, como tal, pode ser moi agresivo se se sente ameazado. Un veciño de Porto do Son puido comprobalo. E cando me fijo, encontro de frente. Encontro de frente con aqueles colmillos que ten, empezou a correr atrás de min e non me colleu, pero de casualidade. Este perigo non se limita só ao rural. En Galicia hai 10 accidentes de tráfico ao día causados polo xabaril e o animal estás habituando ás contornas urbanas. Poden dar boa conta na Coruña. Os veciños están alarmados. Cada vez hai máis porcos bravos presumindo de cosmopolitas mentres fozan nos xardíns da cidade. Totalmente, ali están cada vez máis afeitos. Mandallo, comprobáchelo ti de primeira man, estás nunha das zonas máis afectadas, non, pola presenza do xabaril. Pois sí, compañeiros, estamos exactamente nunha das zonas afectadas polos xabarís. Estamos cun veciño da zona. Fernando, contanos, como estades a vivir esta situación? Preocupados y con algo de miedo. No dejan de ser animales peligrosos si se les ataca o se sienten amenazados, sobre todo porque van con crías. Y bueno, no puede ser que en un momento dado pues ataquen a alguna persona, a un niño, o incluso se peguen un golpe con el coche y te lo dejen siniestro total, ¿no? Esto es una cosa que ya viene ya de largo, llevamos más de 2 meses con esta problemática, cada 2 por 3 vienen por aquí, levantan todos los jardines, quedan destrozados y bueno, aquí nadie se hace cargo de los destrozos. Ya digo, preocupados, con miedo y esperando que el Concello haga su trabajo, que se coordine con la Xunta de Galicia y que entre los dos capturen a estos animales, como ya se ha hecho en otras ocasiones. Tienen que pensar que no solo los rosales, están afectados también en Lavañou, en el Paseo de los Puentes, en San Pedro de Bisma, en fin, en otras zonas. Y no quiero decir nada si se adentran en Alfonso Molina o en Ronda de Outeiro, que ya es una circulación de coches bastante grande y pueden causar un accidente. Claro, non é a primeira vez que sucede aquí nos Rosales, nin outros barrios coruñeses, non? No, no es la primera vez, incluso en el invierno pasado llegaron hasta María Pita. Entonces, bueno, la problemática la conocen. Ahora, que llevemos 2 meses y medio así, pues no tiene ni sentido, ni razón, ni nada. É unha problemática que sucede de noite ou tamén tivechedes encontronazos de día? No, sucede principalmente de noche. Ahora, claro, ahora nos vamos al invierno y a las 7 ya es de noche. Entonces, bueno, pues y a las 8 de la mañana, que hay madrugadores. Aquí hay 3 colegios, una guardería, bueno, otras más privadas. Los niños pues ya van tempranito y a oscuras, entonces pueden encontrarse con estos animales. Claro, estamos justamente nunha das zonas afectadas que é xusto ao lado dun edificio residencial. Que fan os xabarís cando baixan aquí?
Pues bueno, destrozan todo el césped que encuentran por su paso. Al estar húmedo, pues levantan, supongo que buscando alimento, miñocas o lo que encuentren. Y bueno, dejan todo destrozado. Sabedes, compañeiros, que é unha problemática que non cesa e na que os veciños están bastante preocupados. Esperemos, Fernando, atopar unha solución canto antes e que isto non vaya máis, compañeiros. Grazas, Miguel. Claro, dá má sensación, non, Xosé Antón, que este é un problema complexo, todos queremos unha solución, pero non sei se é fácil a solución, como faz? Bueno, facilísima. Eu penso que os xabarís fixeron unha transición, non? Porque pasaron solo de atacar o millo, non? Agora xa van explorando tal. E tamén é certo que cando foi a pandemia deixamos todo abandonado, é dicir, estábamos todos na casa metidos, non? E certos animais... Non, é a raíz deso. Sí, é verdad, que hai vídeos que entenderon que os humanos pois lle deixaban espacio e tal, que foi cando empezaron a ir ás praias, esa visión apocalíptica, volveronse xibaritas, ahora en serio. Por que crees que... vale, sí, remata. É que estou desexando escoitar a solución de Gloria. Remata. Ahora en serio, a ver, é un problema bastante serio, é dicir, e non ten fácil solución, tampouco non vamos a andar a tiros por aí con eles a todos. Como que non? En todos os momentos. Tiros, entonces xa que andamos. Era para que tú dixeras o que querías decir. Non andamos a tiros, entón que andamos, non teñen... Pero digo, non é unha especie protegida. Nos Rosales non procede tampouco. Bueno, digo que señor María. Dalle ideas a nosa María. Eu teño escopeta de permiso de caza, que teño que renovarlo ahora mismo. Pero non podes cazar en María Pita. María Pita igual non. Igual en María Pita non. Vamos a ver. Vamos a centrarnos. Pero, home, hai veterinarios que veñen, pois disparan, lle dormen ao bicho e despois colgámoslo na carnicería. A xabarín a tanto kilo, punto pelota. Ademais hai non teñen depredadores. Hai tamén a solución dos arqueros que funciona bastante ben é a solución das jaulas, que hai unhas jaulas que os metes nas jaulas, eles métense, o que pasa que é un bicho moi escandaloso. A veces cae na trampa, métense dous, pero que pasa? É moi listo. El dase conta de que está enjaulado e berra, asusta aos outros e logo marchan e non volven nun mes. Se son moi listos. E logo como se acostumbren a ciudad, témolo perdido, porque se acostumbran a ir aos contenedores, a ter comida e non ter que facer kilómetros e non ter que facer kilómetros e non se van. A mí o que me parece, Inma, é que a facernos a que poidan estar polas cidades como na Coruña pode ser ata peligroso, porque unha vez aquí pero aí empeza totalmente peligroso. É perigoso. Pero eu creo que sí, que a solución pasa un pouco por batidas máis masivas, porque realmente hai superpoboación agora mesmo de xabaril. Que ocorre? Que agora perderon totalmente o medo a baixar porque teñen que buscar comida e cando non encontran onde están, teñen que buscar onde sexa. Aquí, o problema que pode haber de xuntarse con outros animais domésticos que vayan pola rúa, de atoparse con pequenos, de destrozar todo o que encontran ao seu paso. Evidentemente, eles o que están intentando é sobrevivir e comer. Eso é o problema. Crían moitísimo, reprodúcense moi rápido, teñen camadas de 10. Home, teñen tempo. E ademais casi todo hembras. Entonces isto non para, sigue creciendo. Non, sigue creciendo. Sí, pero eu penso que realmente agora vai a empezar a solución. Porque ahora xa baixaron as cidades. Ahora xa lle van a molestar a según quen. Ahora xa nos vai a molestar para o turismo, xa temos que levar os nenos ao colegio e os xabaríns, lógicamente. A ver se nos entendemos. Hai que andar na basura e metida todo, entonces agora moléstanos. Mientras lle molestou o paisano que lle estaban destrozando o millo, aí non importaba. Ou o patacal, ou o que fose, aí... Bueno, están protegidos. Xa verás como a partir de agora van a estar menos protegidos. Pois seguiremos este asunto, por certo. Estamos falando das